Comenzamos entonces. Como decía, sesión extraordinaria, día 22 de decembro, e comenzamos co primeiro punto do orden do día, que é a aprobación da conta xeral do exercicio 2020. Ten a palabra a concelleira de Facenda, Charo Varela. Boas noites a todos e a todas. Bueno, pois vimos para aprobar un documento contable, non, do que foi o orzamento, bueno, e a execución de ingresos e gastos do ano 2020. O importe das obrigas recoñecidas ascendeu a 7.502.874,7 céntimos e, con respecto aos dereitos recoñecidos, foron 7.953.446,41 euros. Por lo tanto, o superávit bruto foi de 450.572,34 euros. Isto supón, ademais, que o que foi o resultado presupuestario despois de axustes ascendeu a 696.649,22 euros, pouco por dar os datos máis salientables. Decir que o remanente ascendeu a 1.526.650,59 e o que foi o volumen de gasto, o volumen de endebedamento quedou a 31 de decembro en 36,60%, moi por debaixo do 75% que marca a lei como para ter que solicitar a autorización de outras administracións para solicitud de créditos, por decir algo. Un pouco salientar estes datos e, repetir que este se trata dun documento contable que reflexa todo o que foron as operacións de crédito e as modificacións ao longo do ano 2020. Ten a palabra a concelleira do Partido Socialista. Boas noites a todas e todos. Pois nós decir que a conta xeral é un documento técnico que nos mostra a situación patrimonial do noso Concello, os seus gastos e ingresos e, polo tanto, o seu resultado financiero. Tamén nos mostra como se executou o orzamento do Concello da Pobra do ano 2020. En primeiro lugar, quero agradecer o enorme esforzo que supón a elaboración deste tipo de documentación por parte do Servicio de Intervención Municipal. Entrando un pouco en materia, o Partido Socialista quedase co positivo dos datos do ano 2020, a pesar do enorme esforzo de protección social que se fixo dende o Concello da Pobra, acadando o remanente de tesourería máis alto dos últimos anos. Lonxe quedan épocas onde os gastos superaban ampliamente os ingresos polos que se poñía en cuestión a solvencia deste Concello. Temos que poñer en valor que ningunha normativa en materia de restriccións económicas debido ao endebedamento é aplicable, o que demostra que tan mal nos está a facer. Dende o Partido Socialista creemos que este ano 2022 debe ser o ano de execución de investimentos e de posta en marcha de servicios básicos. Hai moitos proxectos en marcha que esperemos que se fagan e, sobre a conta xeral nada máis. Agradecer o informe feito e vamos a votar a favor. O Venega, perdón. Nada, nos manifestar que votar a favor. Partido Popular. Buenas noches. Al final no es más que votar si realmente la contabilidad se ha hecho de la forma correcta y legal, siguiendo los procedimientos administrativos, lo cual estamos convencidos que ha sido así. Nuestro voto va a ser a favor de la cuenta general, no así de la gestión de los recursos públicos, de la cual es el reflejo contable. Entendemos que presumir de tener un superávit de 1,5 millones de euros cuando lo único que denota es que no que han aumentado sus ingresos, sino que los gastos que decían ustedes que iban a cometer no han sido capaces de hacerlo y que por eso tenemos un superávit, no gracias a una gestión, sino gracias a la ineficacia de una gestión que no ha sido capaz de gestionar aquellas propuestas y proyectos que incluso ustedes presentaron y aprobaron. Nuestro voto es a favor de la cuenta general y no así de la gestión política de los recursos municipales. Agradecer o voto a favor, evidentemente, un voto necesario ademais, que reflexa un traballo ben feito, e con respecto a todos e de todas, entendo que o punto de vista do Partido Popular desde a oposición é un punto de vista diferente.
as obras pois, se van facendo na medida en que son posibles, o remanente sigue a ir para ser gastado. Este 2022, pois ese remanente vai se convertir pois prácticamente casi todo en obras necesarias e ademais esa situación cómoda permitiu que o Concello pudera dar respostas ás distintas problemáticas que foron surdindo con esta situación COVID que tivemos e que seguimos mantendo e, bueno, pois foi un gran flotador que pasa tamén nas familias, non? Ser capaz de dar resposta aos problemas serios cando chegan, non? E nese sentido, eu creo que este goberno sempre estivo, da primeira legislatura, sempre supo cal era o seu lugar, non malgastar e sempre pensar moi ben onde tiñan que ir os recursos de todos. Concelleira socialista, algo máis? Nada, añadir que, bueno, que o PP vota en contra da execución do goberno e eu lle digo que un pouco mesmo que a concelleira isto porque tiña un gran esforzo na protección social, que creio en algunhas obras que son necesarias, sí, pero que tamén foi necesario ese enorme esforzo de protección social que se fixo neste Concello. Pablo Benega, Partido Popular. Nosotros hemos dicho que votamos a favor de la cuenta general, ¿eh? No en contra, perdón. No. Nosotros criticamos la gestión política. Seguimos entendiendo que una gestión política donde los recursos no se gastan donde ustedes dicen que van a gastarlos es un claro ejemplo de ineficacia. Nada más. Que eso les sirva de colchón para hacer otras actuaciones, solo fastidiaría, es que encima que los recursos que sobran no sirvan de colchón para lo que quieran. Pero sí que es obvio que, oye, un superávit de esta envergadura lo que denota es la falta de gestión y sobre todo la falta de resultado en aquellas actuaciones que ustedes saben las que querían hacer. Yo entiendo que la realidad a veces es dura y que no es todo lo satisfactorio que sería para los que tienen la responsabilidad de gestionar los recursos públicos, pero la realidad es que, oiga, si no hemos gastado 1,5 millones de euros será porque alguien será responsable. Nada más, es lo único que decimos. Entendemos que si encima de aquellos proyectos que ustedes dicen que son prioritarios para ustedes cuando se hizo el proyecto, sí. Pero eso no quiere decir que ustedes sean buenos gestores, ¿eh? Concelleira, algo máis? A mala xestión aparece cando, en vez de ser o remanente positivo, é un remanente negativo e baixa moi por debaixo do equilibrio do propio Concello, da estabilidade presupuestaria do propio Concello. E iso ocurriu varios anos antes de que, durante distintos anos, antes de estar de acordo. O remanente vale para poder facer as obras necesarias, as obras vanse facendo pois nos tempos, bueno, adecuados, non? Afortunadamente tivemos a posibilidade de dar moitas respostas ou respostas positivas ás distintas problemáticas e non vou ser repetitiva, é dicir, eu simplemente instar a recordar os tempos donde ese remanente era negativo e o endeudamento superaba o recomendable e a situación de impago que vivían os proveedores que traballaban neste Concello daqui do entorno de fora quere traballar co Concello da Pobra porque sabe que ten o aval de poder pagar e iso é moi importante para todos porque iso permite que as empresas poidan seguir funcionando. Por lo tanto, admitindo todas as críticas, permítame responderlle con isto que foi unha realidade. Quedación de conta dos reparos formulados pola intervención no exercicio 2020, así como da liquidación do mesmo exercicio. Pasamos ao terceiro punto, que é a proposta da Alcaldía para a prestación de conformidade coa execución do proxecto do novo sistema terciario da EDAR, da Estación Depuradora de Aguas Residuales do Concello. Bueno, se tiveron ocasión de estudiar mínimamente o proxecto, ven que se trata dunha mellora importante desde o punto de vista medioambiental, eliminar, digamos, os microorganismos que puderan conterse no efluente da depuración, da depuradora. Ese sistema xa contaba con ela a depuradora dende que se construiu, pero nunca funcionou debido pois a turbidez que saía, a calidade do efluente non era suficiente para que funcione un sistema tan sofisticado como é o da luz ultravioleta, porque hai outros, hai o de cloro, por exemplo, que necesita grandes piscinas e moito máis espacio. O de ultravioleta funciona con moito menos espacio, caro tamén desde o punto de vista enerxético, pero é moi eficaz.
pero se necesita esa calidade de efluente que non se tiña. O feito de que non se utilizara e pasou o tempo é un sistema obsoleto. Eu, pois como alcalde responsable, pois valorar moi positivamente o que din no propio proxecto, non? Que a mellora e na calidade do vertido que chega á planta, realmente, a progresiva reducción dos vertidos industriais, dos incumplimentos nos vertidos industriais, que seguimos traballando neso continuamente, pois propicia que o sistema ultravioleta xa poda funcionar e se poda poñer en marcha para a desinfección desa auga e que chegue ao medio nas mellores condicións posibles. Por lo tanto, a proposta que nos fan desde Agua de Galicia, que temos que aprobar en pleno, en base ao convenio fintemente con esa administración para o mantemento desa instalación, pois vai a permitir mellorar, non? Que a agua que chega a nosa ría pois chegue en mellores condicións. Básicamente consiste neso, aparte de outras melloras no sistema de control do consumo enerxético, que supoño que será con o objetivo de mellorar e reducilo, e, bueno, desde logo, desde o Goberno, pois consideramos que e contamos con que, efectivamente, pois poda chegar a notarse. Decir tamén que non ten que ver co punto, pero, bueno, recentemente se procedeu a reconexión do emisario que levaba pois roto separado, de tal maneira que vertía todo o fluente nun punto cercano pois ao convento de San Antonio, por decirlo de unha maneira que podamos todos identificar, coa dúbida de si realmente iba a funcionar ou non, porque o resto do tramo levaba moitos anos sin funcionar e era posible que estivera colmatado, que estivera cheo de sedimentos e non evacuara, pero ata día de hoxe non tivemos problemas, non tivo problemas a depuradora, o seu bombeo sigue funcionando, realmente non sabemos se está funcionando correctamente, porque a forma eficaz en que se debe devolver ese vertido ou se debe efectuar ese vertido é a través dos difusores que o propio conducto ten cara ao final, de maneira que non se produzca un impacto forte de aporte de agua doce en ningún punto do percorrido. Polo de agora vamos a esperar a ver que acontece, pendentes de algunha mellora no propio emisario e, bueno, se houbera problemas no bombeo, pois realmente o que habría que facer sería sustituir todo ese tramo ata o final, que é un investimento moi caro para o Concello. En todo caso, é unha boa nova para o polo de agora e esta instalación pois virá a mellorar o sistema. Recordar que moitas veces na praia dos Areos se producían analíticas desfavorables desde o punto de vista microbiolóxico e sempre se relacionaron con ese vertido que se producía ali e que teña un pouco que ver co vento favorable cas correntes e si resulta que se producían cara ao interior da enseada da Baía da Pobra do Gramiñal, pois nos aparecían os análisis non moi preocupantes, pero sí que por encima do nivel. Agora, con isto, ca mellora do emisario, esperemos que desaparezcan por completo. Tenho a palabra a concelleira socialista, se quer intervir. Nada, nos vamos a votar a favor. Todo o proxecto de mellora para aumentar o proceso de depuración é importante para nós e nós vamos a estar sempre a favor de proxectos como este que sobre todo melloran o medio ambiente. Polo Bloque Nacionalista Galego? No. Partido Popular? No. Ben, procedemos entonces a votación. Votos a favor do proxecto. Apróbase por unanimidade e rematamos con isto a sesión de hoxe e desexarles unhas felices festas e que o pasen na mellor das compañías e con moita felicidade.